Imaxinas despertarte cunha bomba ecolóxica no corazón de Galicia? Pois isto é Altri, unha empresa portuguesa que, co apoio da Xunta de Galicia do PP, está a promover a construción dunha macrofactoría de produción de pasta de celulosa no concello de Palas de Reis. Durante máis de 2 anos, publicitouse esta fábrica como un proxecto circular de fibras téxtiles. Con todo, agora sabemos que o seu obxectivo principal é a produción de pasta de celulosa soluble, destinada principalmente á exportación. A continuación, relatarei algúns dos miles de datos que hai sobre os impactos ambientais, territoriais, sociais e económicos desta empresa. Esta planta ocupará 366 hectáreas, 10 veces máis do que ocupa Ence na ría de Pontevedra. Producirá 400.000 toneladas de celulosa ao ano e verterá 30.000 metros cúbicos de augas residuais tratadas diariamente. Esta mesma empresa xa produciu un manto de escuma que cubriu o Tajo chegando a ter 1 metro de altura. Verterá unha media de 60.000 kilos de sulfatos no río Ulla, que rematan na ría de Arousa. Estímase que o consumo de auga diaria requerida por esta empresa é superior ao consumo da poboación de toda a provincia de Lugo e a cidade de Santiago de Compostela xuntas, afectando a máis de 400.000 habitantes. A emisión de gases contaminantes afectarán a saúde e a calidade de vida na zona, ademais de poñer en perigo a biodiversidade da cunca do río Ulla e a ría de Arousa. O proxecto afectará ao Camiño de Santiago, patrimonio cultural protegido, e poñerá en risco os fondos europeos destinados ao seu mantemento. Fomento da industria da moda rápida, a fast fashion. En resumo, esta industria de celulosa incrementará a eucaliptización, afectando negativamente a biodiversidade e as actividades económicas locais. É crucial visibilizar estes problemas e exixir transparencia e sustentabilidade nos proxectos industriais. A protección dos nosos recursos naturais e culturais debe ser unha prioridade.